Non podes saltarte a torera a capacidade de gestionar que teñen os propios dueños e que hai que implicarlos na gestión. No, como nós non temos capacidade para gestionar, o que pensan eles. Antón teñen que vir unhos de fora a gestionar. Cando os demais teñen que arreglarse a túa vida malo, vale? Xa que non nos digan subvencións, pero polo menos que nos deixen facer algo a nosa manera. Porque claro, é moi costoso que non vamos estar como naceron meus pais, comendo caldo e a vaca lambendo na cazola. Eu vía ben no parque que viñera, pero que trouxera traballo esta xente nova. De Cervantes, antes había moita edamos, moita xente. Hoxe están todos en Barcelona onde se puderon buscar a vida. Había troitas, había caza, había de todo. Perdón, medio ambiente, nin hai troitas a caza. Menos hai a pero para eles. Sí, sí, os caminhos. Os caminhos non podemos andar por eles. Estaba... Non os podes limpiar tampouco. Porque entonces, si os limpias tú, e encima te cargas. Porque se cortas un salgueiro, cortas calquera cousa. O prometido é débeda. Díxonos que ia estar esta noite aquí e don Xosé Benito Reza, director xeral de Conservación da Natureza da Consellería de Medio Ambiente, está esta noite aquí ao meu lado. Benvido a vivir aquí. Hola, boas noites. Ben, señor Reza, eu sei que vostede é un apasionado dos Ancares, viaxou ata ali varias veces e froito desas viaxes tamén saiu un libro, eu atreveríame a dicir un libro de viaxes sobre esas experiencias. Pero eu pregúntome, vostede atrévese agora a ir polos Ancares co panorama que ten ali montado? Eu penso que sí, que hai que ser valiente, decidido e ir a ver os sitios e sobre todo volver aos sitios tamén é moi agradable ver como evolucionan, como se respira, como vive aquela xente. Eu evidentemente son un enamorado desa zona e escribín un libro que máis é un libro de corazón, é un libro emotivo, inda que fale da natureza, destas cousas, pero é un libro con sentimento, non? Sin ir así máis fonduras. E precisamente por eso estuvo aquí hoxe, non? Pero mire, estuvo por ali, coñeceu aquela xente, pero deron de explicarlle moi mal o que queren facer ali, porque ali os veciños están armados de gadañas, funciños, legoñas e picochas, así que se vai ali, vaya cun armazón, porque ou cunha armadura. Porque eles pensan que aquilo vai ser Chernobyl. Non lle explicaron ben, non lle dixeron ben. Por exemplo, porque non lles explica levando os Asturias a so miedo, que vexan o que é aquilo. Xa os levamos. Levamos ao Xurés, por exemplo. Fixemos varias excursións ao Xurés, levámonos ali, estuveron falando cos alcaldes, cos presidentes dos cotos de caza, incluso os levamos a ver os gandeiros dali do Xurés, a ver unhas explotacións de gandería, da cachena, a raza esa pequeniña que hai por ali, que anda solta por a serra, e toda aquela xente, cerca de 100 personas que foron de Cervantes e de Navia, aquelas excursións, por lo menos a mí me pareceu que quedaban moi satisfeitas do que viron ali, porque viron que a xente desenvolve absolutamente, de xeito absolutamente normal, a súa vida. No Xurés a mí me pasou o mismo no ano 93, hai 15 anos. Nadie quería o parque. Señor Reza, nos acabamos de ver os veciños de Cervantes que non están nada convencidos con isto do parque, pero non só eles. Hai que recordar que o Parque Natural dos Ancares non só afectaría, xa non sei se utilizar esta palabra sea máis apropiada, non só eles non queren ese parque natural, senón tamén os veciños de Navia de Suarna. Eles tamén quixeron facer as súas reflexións en torno a este asunto. Señor Reza, eu quero que a continuación responda pois a estas reflexións, a estas ideas que trae un dos veciños dala, de Navia de Suarna. Temos aquí a Francisco Díaz Calvo, un dos responsables da agrupación en contra da creación do parque, é así, non? Sí, sí, sí. Contanos un pouco, por que en contra? Considero que é un perjuicio para a zona, que ten moitas limitacións, que esas limitacións están marcadas pola propia lei dos parques. Que negativas ten isto? Ui, pois moitas, unha delas pois non se podrían poñer energías renovables, como parques eólicos, a caza e a pesca estarían moi limitadas, e a circulación polas pistas totalmente prohibidas. Se aceptamos o parque, eu creo que sería o final. O a juventud a traballar fora e os maiores os geriátricos. Se queren promocionar o turismo, hai moitas máis cousas en Navia para aproveitar. Fixemos unhos sondaxes e calculamos que entre un 95% e un 98% están en contra do parque. Quería bater unha aclaración ao Departamento de Medio Ambiente, que en fecha 17 de febreiro, o delegado de Lugo, don Eduardo Vidal, dixo que se os veciños non querían parque, que non o terían. E desde aquela están insistindo continuamente.
Ben, señor Reza, don Francisco está preocupado polas limitacións, pero sobre todo quedoulle iso na cabeza que dixo Eduardo Vidal, o subdelegado de Medio Ambiente en Lugo, que di que non haberá parque, seus veciños non queren. Bueno, o proxecto do Parque Natural é un proxecto da Xunta de Galicia, é un proxecto deste goberno. Nós estamos decididos a lanzar este proxecto de Parque Natural, igual que anunciamos outros 3 parques naturais máis, e queremos sacarlo adiante. Evidentemente queremos que a xente este informada, porque todas esas cosas que se están dicindo non son verdade. É mentira o que se está dicindo. Non, eso non vai a ser Chernobyl, nin se vai a pechar con vallas todo o Parque Natural, nin como lín eu dun emigrante de aí que está en Barcelona e que escribiu en internet. Ahora, que horror, non vamos a poder entrar xa nunca máis no noso territorio porque non lo van a pechar. Eso é unha auténtica barbaridade. Non hai en Galicia uxe, e decía Farruco outro día, con razón, a xente está moi queimada de que se lle implantaran un montón de zonas de protección dentro de Ancares ao longo de todos estes anos. Non hai un sitio en Galicia que uxe teña máis protección que Ancares. Uxe. Ancares é lugar de interés comunitario da Renatura 2000, zona de especial protección das aves, é reserva da biosfera, é zona de protección do oso pardo. Quere dicir entón que non xes cambiaría demasiado a vida aos veciños? Non, é que non lle vai a cambiar no sentido negativo. É dicir, todas as limitacións que pode haber derivadas da aplicación das leyes e das políticas sectoriais de todas estas figuras que xa están implantadas en Ancares desde hai 10, 15 anos, 20 anos a Reserva Nacional de Caza. Eso non se vai a cambiar. Señor Reza, hai un segundinho, se acaba de falar das limitacións de entrar ao parque, precisamente hai unha veciña de Navia de Suarna a que lle preocupa este asunto. Mellor escoitámola. Eu son Purificación Díaz Álvarez, vivo aquí en Folguera de Aigas, e quero lhe preguntar ao señor conselleiro, que sale moito na prensa ofrecéndonos moitos beneficios, quanto nos deu en 60 anos que teño eu, que non se acordaron de nós para nada, e só fain propaganda para engañarnos e quitarnos o pouco que temos. Cosudamos cas nosas maus sin a axuda de nadie. Eu teño unha pequena casa rural que dicen esos señores que nos vai facer moito beneficio. Eu penso que me vai facer un gran perjuicio, porque el ben sabe que a xente despois vai entrar controlada. Non como agora, que temos un parque natural precioso, que non necesitamos deles para nada, para cuidalo, que está divino, e que entra quen quere libremente. A parte de eso, son heredeira de outra propiedade, eu dunha, meu marido doutra, donde meus irmãos que viven fora tendrán que pedir permiso para ir a súa casa. E agora, como o señor Reza estaba lle dando, eu creo que a razón a esta veciña cando di que está moi ben cuidado, non? Non, é que era un parque natural. Estaba dicindo que estaba nun parque natural precioso. Sí. Porque ademais o curioso é que... Utilizou a palabra. Sí. E ademais o curioso é que Ancares, desde hai moitos anos, moita xente de ali recoñece que aquelo é un parque natural. Cuántos anos fai que o Club Ancares, cando sacou aquelas famosas pegatinas coa pita do monte, que pon parque natural arriba, e esa pegatina circulou por Galicia durante decenas de anos, Ancares Parque Natural. En cantos sitios aparece uxe xa Ancares Parque Natural? Señor Reza, ustedes sabe que esta é unha entrevista aberta e que le vamos convidando toda esta semana os nosos telespectadores a que nos axudasen a facer esta entrevista. Froito desa petición que lles fixemos, mandáronnos moitas preguntas, nos seleccionamos unha delas, manda ya José Antonio Gómez Trabado, de Folgoso de Cervantes, e quere preguntarlle, leo yo textualmente, por que non podo cerrar unha finca miña sen pedir permiso? É miña. Son un vasallo que teño que pedir permiso das cousas que quero facer nas miñas terras. Que eu saiba, non se lle vai a prohibir a ninguén facer o que fixo toda a vida. Unha cousa é o que hai que pedir oficialmente sempre, porque para facer unha tala ou para cortar unhos árboles xa hai que pedir uxe un permiso. Para abrir un camiño hai que pedir un permiso. Pero eso xa son as distintos departamentos da Xunta do Estado. Para cortar unhas amieiros ao pé do río hai que pedir un permiso. Pero nós o que estamos repetindo con insistencia é que o Parque Natural non vai a supoñer nada a maiores a nivel de limitación, porque xa é Red Natura, xa é lugar de interés comunitario, foi proposto no ano 2000 pola Xunta de Galicia anterior e aprobado pola Comisión Europea en Bruselas no ano 2004. Xa é Red Natura. Polo tanto, o parque, o que estamos dicindo, repetindo con insistencia, é que o parque non é unha amenaza, é unha oportunidade. O que eu non entendo é por que tan pronto anunciamos que íbamos a poñer en marcha un parque natural ali, se constituye un grupo de personas antiparque e empezan a moverse como se se tratara de unha cruzada.
Eso non nos pasou noutro sitio. No Xurés ao principio a xente estaba en contra. Pero non se montou unha cruzada contra esa figura, ¿no? Temos aínda algunha mensaxe máis nos nosos telespectadores. Esta vez chega a través do teléfono e creo que ten que ver coa propiedade. Imos escoitar. Eu penso que sería ben que se lle preguntara ao director xeral pola lei 9 de 2001 no seu apartado 27 que se explique como é o dereito de tanteo e retrato e senón da lei 42 de 2007 do seu artículo 39 tamén que o expliquen, que o expliquen aos cidadanos de todo Galicia para que así sepan o porqué nos opoñemos os paisanos dos Ancares a tal declaración. Moitas gracias, espero que se faga así e non noutra maneira. Ben, este señor está a preguntar polas leis de dereito de tanteo de retrato, se non me equivoco, pero eu non sei moito de dereito, vou explicar a vostede que o sabe moito mellor, está feito estes temas. Sí, é que é como o tema de expropiación forzosa por utilidade pública. Eu non sei se a xente que está contra o parque, e que incluso está repartindo fotocopias destas leyes por aí, polos pueblos, para que a xente vexa que lle poden expropiar, que lle poden tal. Non me explico, como non dicen tamén as persoas que viven ali de que o dereito ese xa se pode exercer en Ancares desde hai varios anos. Pero é un dereito que consiste exactamente en que? En que a Xunta ten preferencia? Non, a Xunta pode salir o retrato nunha venta, nunha transacción. Se tú vendes a finca, ten esa preferencia de decir polo mesmo precio, en as mesmas condicións, porque nos interesa, nos quedamos nos ca finca. Ese é un dereito que hai de tanteo, que nunca se exerceu, nunca se exerceu como despropiación forzosa. Pero que o curioso non é, use xa se pode exercer ese dereito. Estánlle dicindo a unhas persoas a xente de que se ven o parque, se pode exercer ese dereito. Ese dereito se exerce xa, se pode exercer en toda a Red Natura de Galicia, nas 400.000 hectáreas da Red Natura, porque a Xunta do goberno anterior declarou toda a Red Natura espacio natural protegido. E o declarar espacio natural protegido automáticamente lle de aplicación eses artículos da Lei 9/2001 e da Lei 52/2007 do Estado. Pero use xa podíamos exercer ese dereito. É dicir, señor Reza, que os señores dos Ancares, os veciños dos Ancares, son propietarios das súas terras. Home, claro. E van seguir sendo. Home, por suposto. E van poder facer o que queiran, pedindo os permisos que ata agora teñen que pedir. O que queiran, como cualquier ciudadano normal, o que tú podes facer na tua casa e no meu pueblo. Señor Reza. Dentro da convivencia. Que ten unha arquitectura rural especial, terán axudas, non? Ese é outro tema. Nos temos un plan de ordenación para Ancares. E por primeira vez aparece nun plan xa unha dotación económica con unhas medidas económicas. A Xunta está disposta a facer un gran esforzo económico en Ancares para a posta en marcha deste parque natural. O parque natural non vai traer máis limitacións entre comillas desas que se supón que xa estén, porque xa é un espacio natural protegido. Son moitos espacios naturales protegidos o que hai en Ancares. O que estamos falando é de pôr en valor ese territorio, apostando por crear empleo, por crear infraestructuras, por crear unhos centros, por entrar na línea de axudas que damos aos parques naturais todos os anos, e que estamos dispostos. Aquí figura 1 millón de euros ano, é o compromiso económico que puxemos aquí. Pero podemos incluso ir a máis, ver as necesidades que hai. Pois, señor Reza, oxalá que o futuro dos Ancares sexa o máis próspero posible, e que con parque natural ou sen el, que durante décadas, diría toda a vida, as xeracións que han de vir poidan disfrutar deste tesouro natural que temos en Galicia. Eu doulle as grazas por estar aquí. Dígame. Solamente decir unha cousa. Don José María Castroviejo, que era un brillante escritor, un afamado escritor, e un home da natureza que lle encantaba e que escribiu auténticas maravillas de Ancares, pediu en 1953 a aquel estado a declaración de Ancares como o primeiro parque natural de Galicia, porque ele entendía que era a xoia de Galicia, da corona, para con él e con seu fillo a gravar o canto do gallo. Pois, Farruco, hai 55 anos xa pedira que se declarara parque natural. Bueno, pois, a rezar, como di o seu apelido, para que todo o mundo entenda, para que todo o mundo comprenda, e que os beneficiados sexan precisamente eses paisanos. Vamos facer un esforzo
por explicarlle a xente todo eso. Ben, Farruco, aproveitando que o señor Reza está aquí e que temos un asunto pendente, que é o da fervenza de Mondoñedo, da fervenza do río Tronceda, eu quero lle poñer ao señor Reza unhas imaxes que eu creo que lle van gustar moito. Imolas ver. Ben, estas son, pois como os mondoñeses les gusta chamar a fervenza do Tronceda en Mondoñeda. Chamanlle as piscinas naturais, un lugar de gran valor paisaxístico e ecolóxico, pero tamén de gran valor sentimental, un lugar en todo caso condenado a cambiar tráxicamente, porque ali vaise facer unha minicentral eléctrica que eliminará, se ninguén o impide, o 90% do caudal do río. E xa aproveitando que está vostede aquí, como lle dicía, e vostede que ademais é director xeral de conservación da natureza, como é posible, señor Reza, que non se conserve este espazo? Mira, permítame que lle diga, mira, se estará sensibilizado co tema, que eu teño noticias que xa tuvo problemas laborais ca legislación anterior por precisamente por defender as minicentrais. No. Bueno, por negarse a darlle curso, por negarse a darlle curso ás minicentrais. Ao revés. Ao revés, claro. Pero bueno, eso é unha historia miña, xa, personal. No, eu quero falar, en todo pero, caso, que vai pasar con esta minicentral? Eso é unha maravilla, é que eu sempre defendín ahora e sempre o tema dos ríos, non? Os ríos é algo moi moi noso, moi galego, e os nosos corredores ecolóxicos é como son como as arterias por onde vai a sangre do país, non? E circula. O problema é que nós suspendimos e paralizamos 41 minicentrais en Galicia nada máis entrar no goberno. E dixemos estos señores, acabouse. A produción hidroeléctrica de Galicia, de todas estas minicentrales, non chega a un 5 ou 6% da produción energética de Galicia, e entendemos que ese porcentaxe non é xusto que por esa cousa tan pequena que se pague un deterioro tan grave, tan enorme a todos os ríos, porque vamos a pasar das 100 minicentrales. Isto acabouse. Entón, problema. Entendo que non hai esperanza problema que aparte de suspender 41, hai 48 concesións que xa foron otorgadas polo goberno anterior, que pasaron todas os filtros administrativos daquela maneira, pero pasaron os filtros, se lle deron os permisos, se fixeron as declaracións ambientais e todo eso. Señor Reza, mágoa que este proxecto non se xa o 42 anulado. En todo caso, eu agradezolle que estiver aquí, ademais tendo que facer fronte a veciños enfadados, a preguntas difíciles, comprometidas, e a estes temas tan espinosos como é o do Parque Natural nos Xancares, cos que os veciños están especialmente coas armas tomadas, pero tamén ter que contestar sobre este pois futuro triste pro río Tronceda. Señor Reza, espero que aínda así, cando volvamos convidar, volva a vivir aquí. Encantado. A ver se o Luns ten a mesma sorte co plan que van a discutir, o plan do lobo. Sí, efectivamente, temos a reunión. A ver se te diga a mesma sorte. Ben, pois o dito. Moitísimas grazas. Señores, aínda non yo recordei moito durante o programa, pero quero facelo. Saben que teñen un teléfono a súa disposición as 24 horas do día para utilizar, para chamar, para deixar as súas historias, os seus asuntos, aquilo que lle preocupe, 902 90 52 60. Teñen tamén o noso enderezo, o noso correo electrónico, viviraqui@crtvg.es. Pero se teñen que mandar...